A evolución dos datos nos últimos 21 anos confirma o que o sector do mar leva tempo denunciando. O futuro para a produción marisqueira da Ría de Arousa é cando menos preocupante. Se levamos desde prácticamente 2013-2015 ata agora en unha situación de caída libre na produción das ameixas propias de Galicia. Eses tres tipos de ameixa que son fundamentais para manter a produtividade da ría e para manter as familias, as miles de familias que viven da ría, están en caída libre. Confrarías, asociacións de bateiros e representantes de outros colectivos do sector compareceron hoxe encabezados pola Plataforma en Defensa da Ría de Arousa. Demandan da Consellería do Mar unha resposta firme e seria que free este deterioro. Un plan de rexeneración da ría serio, riguroso, dotado económicamente de unha forma forte. Precisamos e exiximos un estudio científico que aclare cales son as causas deste deterioro progresivo da ría. E denunciamos que a Administración non fai outra cousa que mirar para outro lado e intentar tapar a realidade con importación de marisco foráneo que logo pasan como se fora daqui. Os problemas chegan a todas as especies que antes se atopaban na ría. As confrarías alertan da alta mortaldade escasezada a ameixa fina, rubia e babosa e do berberecho. Nos na cofradía coa fina pasamos de ter unha produción e de pañar antes do 2013 a 4 kilos a pañar ahora medio kilo, si eres capaz de pañalo. Desova. Que pasa? Cando desova a ameixa morre, e o desove non pega. Non sabemos o motivo de por qué. Nos últimos anos o berberecho chega a unha talla pequena, como unha moneda de 5 céntimos, e acaba morrendo. Ano tras ano temos a mesma situación, estamos vendo o declive da ría, as cofradías cada vez están facturando menos, os mariñeiros están facturando menos. Tamén notaron unha caída progresiva da cría en pedra dende o sector bateiro. Aseguran ademais que o mexillón ten problemas de agarre nas cordas das bateas. Cada vez está máis débil, cada vez temos máis desplomes de mexillón, en canto a talla tamén. Costa máis traballo, que o mexillón chega a ter un tamaño grande. Dende o sector advirten que non desbotan recorrer a medidas de presión para chamar a atención sobre o deterioro da Ría de Arousa e reclamar solucións. Iso sí, son partidarios de agardar a que pasen as eleccións municipais do vindeiro 28 de maio.